Diario Cultural Z. Ola a todos e a todas e benvidos e benvidas unha semana máis ao Diario Cultural Z, ese espazo que temos as persoas zetas para falar con outros e outras zetas que fan cousas, porque facemos un montón de cousas, así que sempre falamos, xa sabedes, de cultura emerxente, da cultura que está nas marxes, de todo o que imos facendo no ámbito das artes plásticas, escénicas, audiovisuais, tamén na música e na literatura. E como cada semana, esta servidora Paula Cantelar non está soa, ten ao outro lado a Bruno Area na técnica e a Ángel González na produción, e aquí comigo no plató, porque estamos no plató multimedia de Radio Galega que todo o mundo nos pode ver en YouTube. Roberto González, boa tarde, que tal boa estás? Boa tarde, un pouco collido da gorxa, pero bueno. Bueno, imos ben. Pois escoitase perfectamente con esa voz tan potente. Como non se che vai a escoitar, fala así como Iñaki Gabilondo. Sí, pero bueno. Ben, con ganas deste Z. Con ganas deste Z, que onde poden escoitar e ver o Z e demais? Pois na emisión en directo da Radio Galega sábados e domingos de 2:30 a 3, se as circunstancias deportivas nos deixan. Efectivamente. Logo radiogalegapodcast.gal, aí estamos aí en formato podcast en determinadas plataformas de audio, Spotify, iVoox, Apple Music, e se queren vernos, pois na canle de YouTube da TVGAT poden vernos aí na canal de YouTube. Sempre se lle olvida. O mesmiño, no que eu son a máis pesada de todas, que no Instagram oficial da Radio Galega, onde imos subindo, pois así, unha historia así un pouco tonta, un reels así un pouquiño curioso, de algún momento que nos gustara, nos que estamos, pois, cada semaniña. Pois mira, que bo comezo, así, ordenadiño, para dar paso a un programa do máis interesante, porque hoxe temos música, temos audiovisual, temos un pouquiño de todo. Estamos moi contentos e contentas, porque o programa vense moi chulo, e imos a falar con Denin Jures. Cantas veces levamos pinchando xa música de Denin Jures, e cada vez que decíamos, por que estamos pinchando esta canción, Roberto? Bueno, porque se ven algo, e nunca decíamos o que, porque aquí tiramos la pedra, pero escondemos la man, nunca decíamos o que era. Pois hoxe témolos aquí connosco, xa sabedes que sacaron Morena, xa pinchamos varias veces neste programa, pero veñen de sacar un videoclip. Ollo, que pedazo de obra artística que imos a comentar hoxe aquí, porque temos a varios e varias das súas integrantes. Primeiro, vamos a pinchar ese videoclip e esa canción para que pasen, para que falemos deles e que falemos con eles. Vexo ben, quero ver os meus amores, se falan con alguén. Para bailar veño eu, para cantar miña irmá, para tocar o pandeiro, viva quen o ten na man. Un temazo que, mirade, se non me poño eu cada vez que vou da casa de meus avós á miña casa, da casa ao traballo, do traballo a tal, vamos, teño máis queimado, pero é que é un temazo. E hoxe temos connosco, como vos decía, a Denin Jures, pero non a todos e a todas, porque, Roberto, falanos un poquinho do grupo, é un grupo grande. Pero fai falta que falemos do grupo cando seguramente todos os que nos escoitan seguro que xa os coñecen. Home, que os pinchamos moitas veces. Eu creo que literalmente, se nos tuveran que pagar por cada vez que puxemos unha canción, seríamos millonarios. Pero bueno, coméntanos, un pouco. Denin Jures é un grupo galego formado por 7 mozas e mozos depois de diferentes puntos da nosa xeografía. Aquí temos a Manuel Lucas, temos a Lara Palmeiro e a Tome Mouriño, pero tamén o grupo está formado por Manuel Fernández, Adrián Méndez, Marta Álvarez ou Adrián García. A súa música, aínda que bebe de moitos estilos e influencias, poderíamos quizás escribila ao novo folk galego ou fresh folk galego. A banda se formase en torno a 2019, ano no que xa resultan gañadores da quinta edición Novos Valores do festival. Posteriormente tamén foron finalistas do proxecto Runas do Festival de Ortigueira en 2022, ano no que sacaron o seu primeiro traballo discográfico, Aquí. Que se chama Aquí. Aquí. Non o fixeron aquí. Foi grabado nos estudios Abrigueiro, da man do compositor e produtor musical Arturo Vaquero.
e por aí van, pois espallando a súa música non só por Galiza, tamén pois polo resto de España. Pois boa tarde, que tal esta introducción, esta presentación? ben, moi Algunha ben. cousiña Unha na que crítica, meter a sí, pata? sí, sí. Cousas que xa non recordaba. Así que moi ben. Pois está moi ben isto de que fagan un repaso. Que tal, como estades? Despois de sacar o videoclip, que ven de ser agora, parece como que paristedes algo, non vos sentides liberados ou como vos sentides? Aldara, que se te vexo que queres aí xa decir algo. É que o videoclip a verdad que foi moito traballo, pero que estamos super contentas e contentos. Que xusto outro día estábamos falando un pouco facendo balance do videoclip, que foi... Bueno, aí a xente da Fonsagrada, que foi onde se grabou, tuvo un papel bastante importante, non? Porque foi quen produciu e fixo posible que se pudera facer a grabación cos quads, cos coches, con todas as cousas que aparecen. Pero que o resultado é o esperado, vaya, Sí, aplausos vamos. a Alba, a directora, a todo o equipo, estamos super contentos. De feito, quen estea véndonos no YouTube, teno de fondo. O videoclip segue de fondo, vai estar en bucle mentras teñamos aquí connosco aos integrantes e as integrantes de Ninjures. Pero vamos a comezar un poquinho Sí, un pouco de... polos inicios, non, sí, Roberto? un pouco Porque de aquí contexto. queremos que a xente saiba perfectamente que estivo facendo de Ninjures en cada momento. Entón, temosvos unha serie de preguntas concisas Bueno, e precisas. Eu quería saber, o primeiro de todo, como xorde a idea de formar este grupo de Ninjures, como nace esta idea? Bueno, foi un pouco natural, porque ao principio foi un pouco movimento. Porque ao principio éramos como 13, 14 personas que tocábamos bastante asiduamente xuntas e tal. Pero a partir desde un momento pois había varios de nós que tiñamos unha ambición de poder compoñer pezas nosas, de poder refrescar pezas que levábamos escuitando desde fai moito tempo, ou coller recollidas e convertilas en algo que puderan bailar a peña de agora mesmo. O sea, coñecíades vos de antes, pero de que eido? Porque eu teño aí en mente o TikTok de Hidden, no que ensinades a canción, e realmente o que di Hidden é imaginade que os da clase creades un grupo, non ibades na clase xuntos logo? No. Era unha situación así, bueno, pois imaginade vos que este grupo non vos coñecestes na clase. Había varios que Sodes nos de puntos coñecíamos distintos. de fai moito Claro. tempo, pero... Vale, vale. Xusto hoxe estás cos tres de Santiago. Sí, sí. Ah, de Que xa Santiago. nos coñecíamos de antes. Unha conexión con Fonsagrada, Fonsagrada aí abriuse máis xente, unha conexión con Carballo abriuse máis xente, e foi Vale, así. vale. O sea, from Santiago, tú Fonsagrada, pasando por Carballo, sí, realmente, sí, pero Que chulo. o sitio de unión que tamén ten que ver co videoclip foi Fonsagrada. Foi a Fonsagrada. Agora falamos de Fonsagrada, pero continúa, Roberto, continúa. A mí gustaríame saber, bueno, vos sodes de Santiago, pero tamén sodes de outros puntos de xeografía galega, como facedes para organizarvos, para cadrar horarios e poder facer a vosa música? Pois realmente sabemos que os findes de semana son momentos que non podemos dedicarlles a outra cousa ou tal. E non, podría dicir que a maioría dos ensaios son en Santiago, pero viaxamos bastante tamén. O sea, en Carballo imos ali ao casino, que nos deixan o espazo do casino tamén moitas veces e bueno, botando moitos kilómetros, a verdad. Sodes un grupo moi diverso, supoño que tamén iso repercute nas influencias que tedes cada un, pero un pouco, que influencias principais ten a música de Ninjures? Aldara, sí. Foi que... Eu iría casi peza por peza, Sí. porque ao final... Son moi Sí. distintas. Sí, bueno, xa o que podes escoitar no disco que sacamos aquí fai un ano, de entrada xa non ten tanto que ver con Morena que acabamos de sacar, non? Xa. Igual con Olliños Negros que sacamos aí a mediados do verán tampouco ten tanto que ver, o sea, certo que tomé, vai un pouco máis por pezas, influencias de músicas de como queremos que sone cada peza, que do grupo en xeral. Encima, pois eso, sendo sete, como, escoitastes isto que me mola, a mí non me gusta nada, tal. Como, creo que, supoño que desa diversidade de gustos hai o que ven sendo de Ninjures, pero bueno, podríamos decir un par de nomes de grupos que, o sea, Música que vende Ninjures, pero de todos lados ao mesmo tempo, non? literalmente, o sea, podríamos coincidir todos en un par de nomes, supoño que Bayuca, nomes así. Sí, Como- sin sonar pretencioso co de dominar, pero como que en cada canción nos apetece dominar non un xénero inteiro, pero si probar algo Probar, algo diferente. experimentar con... Que igual non chegamos a dominalo, ni moito menos, pero sí a decir, mira, isto. E o mellor sí tirar por aí, pero, por exemplo, esta canción de Morena tampouco quere dicir nada, simplemente era algo que nos apetecía facer así. A ver, sí que é traballando certo que a con- nivel de raíz, a parte da galega,
temos moito gusto da raíz latinoamericana e tamén do Magreb e tal, que eses son 2 sitios onde nos gustan mogollón os ritmos que se fan. Despois agora a estética que lle damos a cada peza é outro mundo. E despois que facedes cada un dentro de cada peza, é dicir, que instrumento tocades, se o tocades, que encanta, bueno, de Morena xa vemos, incluso no videoclip, que encanta, pero como é o habitual, digamos, que cada un está especializado en algo, non? Xusto estamos aquí as tres voces. Sí. Aí é verdad, porque Tomé, cara un poquinho máis adiante de Morena, empezas a cantar. Sí. Estamos as 3 voces, Manu está con guitarra, viola caipira, eu estou co violín e Tomé con guitarra ukelele e acordeón. E os compañeros que non temos aquí... Vai, É que hai un... Cada un... Dá o tempo. Non sei. Todos tocan todo, ¿no? No, a ver, no, realmente cada un está Dalle, tocando dalle, tal, dalle. pero Mira, hai dalle flauta aí. traveseira, hai clarinete, hai percusións, ahora meteron o bombo legüero que é argentino, Sí, que chulada. despois está o clarinete, está o tema do a baile, gaita, a que zanfona sempre ahora. damos espacio, a zanfona, gaita. É que... Gaita en 2 tonos diferentes. Wow. 14, 15... O sea, xa, montades vos aquí miles de orquestas, podedes Sí, é que chegar ese a é o todo, guai, realmente, claro. claro. Guai, Podes facer o que queirades, literalmente, Sí, e sí. damos igual todo. Sí, sí, as Hai que probas, estudiar, hai que as probas estudiar. as probas de son son super divertidas. Wow, que gozada, que gozada ter a xente tan virtuosa. Pero ahora quero falar un pouquiño do videoclip, porque sí que é certo que, bueno, pois efectivamente vos vendes de sacalo, sabemos que de música controlades un montón, pero como é isto de gravar un videoclip? Gravastedes algunha vez algún? Como é un pouquiño a experiencia? Contádenos. Pois a mediados do verán gravamos como o primeiro videoclip que dirixiu Xaime Miranda, digo primeiro no que saíamos nós, porque antes fixéramos con Coral Piñeiro, outro Sí. videoclip, pero non saíamos De nós, sí, foi creación dela. Pero con Xaime Miranda fixemos un no que sí que se nos vían a caras no verán, era un pouco un falso directo, bueno, éramos nós tocando, había pouca fantasía, digamos, era un pouco máis literal. Agora con Alba Domínguez fixemos na Fonsagrada, que, bueno, foi un pouco... Teñamos idea de que queríamos festa, xa o tema nos pedía un pouco eso. Bueno, grabando o tema co produtor da canción, que se chama Juan de Dios, que lle mandamos un bico enorme se nos está visualizando. Xa cando estábamos no estudio dicíamos, isto pide coche. E empezamos a poñer uns vídeos. Sí, sí. De feito, de peña dali do Sáhara que cos coches, sobre todo teñen os Mercedes estos que reciclan de Alemania, facendo uns de rap. Bueno, xa nos estuvo el metendo ingredientes na cabeza. E alá metestes os quads e os 4x4 na Fonsagrada. Claro. Por que a Fonsagrada? Se temos aquí a 3 santiagueses e da Fonsagrada no grupo que está Hai Adrián tres, Méndez. hai Hai 3 tamén. tres, sí, Ah, sí, bueno, está aí repartido. Empate, sí. Pero por que a Fonsagrada logo? Bueno, é que o caso tamén que ben fiado que estaba dicindo Aldara é que este foi o primeiro que nós nos responsabilizamos da produción do videoclip. E, bueno, aí estiveron dous xustamente de Fonsagrada, Manuel Cataki e Marta, facendo todo o tema de produción, e ali había, pois, mogollón de 4x4s, moitísima xente con quads, e dixemos, bueno, esto máis unha pista de un aeródromo que dá pa derrape, pois, 1 más 1, derrape. É que está chulísimo. Sí, Outra sí, cousa sí. que me gusta un montón, que supoño que Robert coincidirá comigo, son os panos que ten, especialmente Manu Ai, no o videoclip. apetón. Son chulísimos, pero son teus. No, foron dos rapaces que nos fixeron... Podía Pero, traelo, pero se a trouxera. maneira de poñelo, quen? Sí, bueno. Ah, A maneira de bueno, poñelo. No, pero eso, bueno, eso tamén yo vimos a estos, a como se chama, os La Plazuela. plazuela, sí, sí. La plazuela, pero os de vestiario acertaron moitísimo non solo comigo, sino hai outro rapaz que leva tamén o pano así. Sí. Sí, que sale que ten un plano moi chulo. E eu creo que lle dá o tocazo. E tuveron que vestir a toda a xente. Non vestirá de 100%, pero sí que darlles o toque e a coherencia estética. E menuda festa se montaron aquí. Sí. É que é unha declaración de intencións totalmente. Nos nosos directos queremos que sexa así con este Que tema. guai, Logo que esas guai. festas aproveitanse xa as circunstancias Digo do eu, xa que videoclip. estades ali. Acabamos un pouco queimados da canción. Sí. Aparte isto foi na serra, no serradero do pai de Manu, precisamente, un serradero que hai ali. E facía moito frío, o sea, xa facía frío e
Entonces tiñamos que como estar bailando, pero hubo un momento de pincharse a outros temas, porque entonces si no, Xa. volvías todo. que Morena, veño de bailar, vale, veño de bailar, xa o dixen. Pero aproveitamos o festas. E de feito, Joder, cando estaba montando o videoclip, estábamos mandando así fragmentos a Alba de como iba montando tal, e dicíanos, joder, non parades de saltar en ningún momento. É que o estaba despasando ben. Eu quero preguntarvos tamén outra cousa que me chama moita atención e é quen é o señor que imos escoitar agora mesmo. Ya así era a vida. Ben, daquela nos éramos pequenos queríamos era a música. Ainda de velho me gusta por quanto máis de novo. E tivemos a inovar. Ai, madre mía, que se armou que non se podía inovar, Empezaba a tocar, Pois quen é? Quen é este home que fala aí con un autotune que me encanta? Quen é? Pois realmente é o primo de Manu Kataki, Ajá. consagrada, pero ten que ver con un documental que fixéramos tempo atrás sobre un gaiteiro. Bueno, un documental que nos encargara precisamente para a Foliada. É un gaiteiro que xa morrera, pasáronos moito material Xavier Díaz, que tamén estivera con ele, e Mercedes Peón, sobre todo. E bueno, dese documental entrevistamos a este primo de Manu porque coincidiu con ese gaiteiro. E cando describía os momentos eufóricos claro, porque era o único gaiteiro da zona. E cando tocaba creo que era a xente volvíase tola e o caso que comenta é un día que veu Carlos Núñez. O documental está en YouTube, digo, porque ese corte podese ver xusto. Vale. Comenta que viña Carlos Núñez e que chegou ali Mercedes Peón e tamén a xente do pueblo e que aquilo foi unha festa que recordan ali en tempo. Que chulada que se rescatase ese momento. Dame moita mágoa porque quedamos sen tempo, porque temos que darlle paso á nosa colaboradora Sara Donoso, pero habedes volver, porque sei para comezar porque sei que tedes máis cousas aí, seguramente, porque que vos vades esperar de persoas que tocan 700.000 instrumentos? Pois que estean creando todo o tempo. Moitísimas grazas, Tomé, moitísimas grazas Aldara e Manu. Xa vos digo, Manu xa é un habitual, pero xa vos digo que volvedes 100%, se vos estades contentos, nós moitísimo máis de tervos connosco aquí e de coñecer un poquinho máis de Din Injures. Non vos movades, que agora pinchamos a sintonía de Sara Donoso para que pase a nosa compañeira. medo, ansias de riqueza, todas fomos sospitosas de usar a magia negra e anden da ara da igrexa, perigo e cautela. Pois aquí temos connosco a nosa habitual colaboradora Sara Donoso, especialista en artes plásticas. Boa tarde, Sara, que tal? Boa tarde, podería estar mellor. Estou con obras na casa. Oh. Pero bueno, como sí, non, na casa agora mesmo non se está moi ben, pero bueno, imos falar de paisaxes e natureza e así esquezome das obras da casa. Porque imos ter un programa que, mira, a ver que vos parece. Poderíamos comezar así, non? Algo así como a historia dun arquitecto que non exerce, dun fotógrafo apaixoado, dunha viaxe por Sudamérica que vai mudar o rumbo da súa vida e da súa profesión. Vamos, a mí pareceme de película isto. Eu teño intriga, Sara, quen nos trouxeches logo? Bueno, imos falar de David Torrado, imos falar con el, non? El estudou arquitectura, pero decidiu que o seu pois era a fotografía. Digamos que durante a formación vai pasar por un período que el case que denomina de tránsito, que vai mudar o seu modo de ollar, tamén de entender o que quería facer, non? Co seu traballo. Entón, bueno, imos falar con el non só para coñecer a súa obra, senón tamén un proxecto educativo que está a levar a cabo agora mesmo. Entón saudamos a David Torrado. Boas tardes, que tal estás, David?
Hola, boas tardes. Pois moi ben, un pouco nervioso porque mandaron un enlace para poñer o vídeo e eu estaba en bata na cama e decía, ui. Cousas que nos deixou o 2020. Pois poñerse unha camisa por riba e por debaixo o pixama. Non te preocupes, David, non te preocupes que escoitamos a tua maravillosa voz. Contame sobre esa viaxe, esa estancia logo que ti veches en Sudamérica, que me chama especialmente a atención. Ui, pois esa é moi larga, se teño que comenzar a falar deso xa non acabo. Bueno, pois así, un titular, soltame un titular, David. Eu fun para ali un ano de intercambio na Universidade da UNES de Sao Paulo. Aí entrou en folga durante 4 meses a universidade, entonces tiven que decidir en facer algo máis, ou marchar, ou quedar ali e viaxar. Entonces comecei a viaxar aí un pouco en solitario. Bueno, foron pasando cousas. Fui un secuestrado, extorsionado. Un pouco de todo. Pensei que era unha broma. Eu tamén pensaba que era unha alegoría. No, pero ao final foi un secuestro, pero tipo o dos Simpson, cando secuestran a Homer e faise amigo dos secuestradores. Pois foi. Foi unha cousa así. Foi amistoso. Wow. E nada, comenzando esa viaxe un pouco, acabei en lugares máxicos como o Salar de Uyuni, camiñando polas estrelas, maravilleime con toda a natureza salvaxe que había por aí. Wow. Efectivamente, non sigas contando porque me estás dando unha envexa, filliño, que eu aquí estou no plató sentada traballando, pois non me parece ben. Estou me dando envexa a mí mismo tamén porque isto foi xa fai 7, 8 anos. E dende entonces xa non viaxei tanto. Pero bueno, aquí estamos pensando neses momentos. E nada, Bueno. aí foi cando reconectei un pouco ca natureza, saquei a cabeza de estudar tanto arquitectura, de estar aí facendo planos todo o tempo, moverme un pouco entre todo o salvaxe, e reconectar con eso, porque ao final sempre nos falan que está a natureza aí, estamos nos por outro lado, pero ao final a verdade é que somos todos parte da natureza, non somos un elemento abstracto fora dela. E aí foi cando comecei a fotografar máis a natureza e as persoas dentro dela, como sombras que se queren interactuar con todo ese paisaxe. Nada, eu estaba a rirme, non, agora porque estaba a pensar tamén, bueno, iso de que non viaxaches máis tampouco é así, porque eu teño entendido que despois deste maravilloso periplo por Sudamérica estiveches tamén nas Azores, non? E de feito, ali xa rematas de enamorarte da natureza. Sí, bueno. Pero eso xa non foi viaxando, eso foi para traballar. Estuve en... Aí están, picando pedra. Picas en obra, sí. Escoítase bastante. Igual, bueno... Nada, hai que cotizar, filliña, deixa que traballen, non? Escoítase perfectamente, Sara, non te preocupes. Continúa, David. Pois sí, en Azores fun a traballar e o que me levou ali foron historias un pouco así complicadas. Estaba eu no meu último ano de arquitectura en Coruña e aí faleceu o meu mellor amigo, un deles, conseguí terminar a carreira, voltei para casa, estiven aí uns meses traballando nun estudio de arquitectura encerrado 9 horas ao día por 700 euros e dixen, eu non podo estar aquí metido. Ao final, pouco despois, botaronme fora da casa e acabei nas Illas Azores por arte de maxia. E aí comecei a bucear e foi aí a 30 metros de profundidade coa luz a todo azul de arcos volcánicos e todo isto que me voltei a apaixoar pola natureza máis salvaxe, onde decidín que, bueno, traballando de arquitecto ali encerrado tamén por 8 horas ao día nun estudio, tamén decidín que igual o meu era estar fora dos estudios e estar por aí polo monte ou polo buceando ou onde fose, pero menos estar dentro do ordenador. Que ao final, agora, estou traballando para mí mesmo, estou máis no ordenador que antes, pero bueno, é o que hai. David, unha cousiña tamén, fálanos un pouco máis sobre a túa relación coa paisaxe, non? Porque o teu traballo ten unha ollada crítica, ecolóxica, como estabas un pouquiño a debuxar ata agora, pero tamén ten unha parte moi poética, moi simbólica, e quería preguntarche un pouco, pois, cales son os retos os que te enfrontas, non? A hora de localizar un lugar e de crear esa fotografía para que transmita todo o que transmiten as túas imaxes, tanto a nivel técnico como, pois, digamos, máis poético ou experimental. Pois
esa é unha pregunta complicada, a ver como respondo eso. Home, que falar da túa vida é moi fácil, pero non... Hai que complicalo un pouco. A verdade que sí. Pois o principal reto que teño eu creo que creer en mí mesmo, porque o máis o que levo peor, porque despois as fotografías ás veces estou aí mirando para as estrelas e de repente ocurreme algo como bueno, ti xa coñeces algunhas das fotos, por exemplo, unha man iluminada de vermello contra as estrelas. Eso venme así a mente sin pensar moito neso. Estou de repente aí no medio da nada e ocurrenseme cousas, ou paseando, vexo calquer cousa e veñenme as imaxes á cabeza. E cando te chegan esas imaxes á cabeza, xa realizas a foto ou fas anotamentos, bosquexos para despois digamos que facer unha foto xa máis preparado? A veces consigo anotalo, pero eso igual pasa por casualidad cada 1000 intentos. Porque só pensar na foto e digo, teño que apuntalo, porque ahora non teño aquí a cámara ou que sexa. E despois esquezo de apuntalo e a foto perdeuse para sempre. Porque despois intento pensar na casa e digo, eu tiña pensado unha foto para facer aquí de algo, pero xa non sei o que é. Entonces xa nada. E aí sí que esperto. Bueno, son imaxes que están aí, non? Sí. Que sairán en algún momento. Quería falar tamén da túa faceta, digamos que docente. Porque agora mesmo estás a realizar unha serie de obradoiros, non? De fotografía e natureza dentro do programa Outono Xove. E son diferentes actividades que o interesante é que incorporan dende roteiros, xogos, aproximacións, pois moi experimentais tamén, tanto a fotografía como a contorna. Quería que nos comentaras un pouquiño como son estes obradoiros e de que maneira os plantexas. Sí, esta semana vamos ter o sexto, que xa é o último do Outono Xove, que creo que están xa cheo das plazas, que son 20 plazas. Estos 3 últimos son para adultos de entre 18 e 30 anos. Chegan o venres, e aí doulles unha clase teórica, chegan sobre as 7, pois as 9 danlles a chapa con a clase teórica venres á noite, o mellor día. O día seguinte comezamos pola mañán unha excursión ás Fragas do Mandeo, polo río, ata un balneario que está ali en ruínas, e aí explícolles un pouco uns exercicios que teñen que facer para aprender a usar a cámara, mentras paseamos aí polo medio da natureza para que desconecten un pouco da súa semana, que non sei o que estarán facendo, pero bueno, veñen un pouco estresados sempre, que aí sempre, cando chegan, hai un silencio casi incómodo, pero ao final o pasamos ben. E aí esa mañán reconectan consigo mesmos e aprenden a usar a cámara, e pola tarde vamos aos acantilados do Seixo Branco para dar outro paseo e facer outro tipo de fotografía. E aí, cando xa teñen todo controlado da cámara, voltamos para o albergue e aí temos unhas sesións de retratos, digamos, experimentais, de dobles exposicións, ou largas exposicións co retrato, teñen que intentar retratarse a sí mesmos con movimento. Wow. O sea, uns obradoiros chulísimos. Xa me gustaría a min poder ir, porque non controlo absolutamente nada de fotografía, e poder facer, porque estivemos mirándolle a conta de Instagram, obviamente, o noso convidado David Torrado, que por certo é The Lonely Boy, é unha pasada, é unha chulada, así que estamos moi agradecidos de terte aquí. Por desgracia non temos máis tempo para afondar máis nos teus obradoiros e nos teus proxectos, David, pero de verdade, moitísimas grazas por atendernos, David Torrado, The Lonely Boy en Instagram, e moitas grazas a nosa colaboradora habitual, Sara Donoso. Vémonos para a próxima semana, Sara. Gracias a vos. Aperta, gracias. Nos dimos cambiando de treito, porque agora o programa continúa, pero desta volta con Jesús Silva. Cada vez máis fácil.
Pois aquí temos outra vez a Jesús Silva, que a semana pasada, a anterior colaboración, tivemos que telo a Lana Meseta e ter aquí aos convidados e convidadas, unha colaboración interesantísima do Facon Fest. Xa sabemos que se rematou, xa coñecemos tamén aos galardoados. Que alegría, non, Jesús? Porque os vimos case medrar A verdade é que sí, é maravilloso ver como medra un proxecto como Facon Fest, o éxito que volveu ter este ano a segunda edición, entón agardamos, pois seguro, volver a falar con eles o ano que ven para esa terceira edición xa do festival. Efectivamente, eu xa podo estar de volta, se me soltaron na meseta, encantado sempre de estar de volta aquí con vos no estudio multimedia, e hoxe estou especialmente contento porque temos un novo perfil de convidada na sección audiovisual. Xa sabedes que ao comezo de tempada eu dixen que este ano íamos intentar traer pois a distintas voces no sector audiovisual, pero antes quero comezar facéndonos unha pregunta a vos. Vale. Eu quería saber, Oxe, que eu Entrevistados. Tú entra no Sam. Claro, un tema que non falamos nunca, levamos xa varios meses facendo esta sección xuntos. Eu quería saber se, cando vedes filmes ou series, ben sexa no cine ou na vosa casa, se sodes máis de poñervos a versión original con subtítulos ou se preferides contidos dobrados. E xustificada a vosa resposta. É unha casa depende. Depende da lingua. Fora faixo chulo, pono en original. Da lingua e do cansado que teña a cabeza. Eso é verdade. Porque cando tes a cabeza con un bombo, ter que ler, a min peta a cabeza. Entón, Xa. a veces cando estou coa cabeza como un bombo, pois prefiro a versión dobrada. Eu depende moito. Moi galegos, Xa, obviamente, A verdade nós que somos sí, tamén non te galega. mollas, Paula. Depende de onde sexa a produción. Claro, obviamente, sí que é certo, se está en inglés aí empeza o meu debate, non? Bueno, Paula, venche ben, e ademais os chistes son diferentes, pero depende. Entón, por exemplo, The Office ou Como conocí a vuestra madre ou Friends, sí que me apoño en inglés porque xa vin previamente. Parto dun contexto, claro, non? claro. Porque senón considero que vai haber cousas que non vai a entender. Pero as cousas novas vexos dobradas. Non, isto As evidentemente producións novas. Evidentemente non é un exame para vos, ni moito menos, non Xa, hai pero bueno, respostas. damos un perfil aquí, temos que dar Claro, un Pero bueno, exemplo. Paula, está suspensa. Sí, Non hai respostas incorrectas, aquí as razóns e os motivos son sempre varios e ao final, pois, ambas opcións cumpren un mesmo xeitivo, non? Como calquera traballo de traducción, trátase pois de chegar un contido, neste caso, unha historia, a un público que non necesariamente entende a lingua original desa obra e facelo, pois, da forma máis fiel ou, mellor dito, máis equivalente posible. Por outra banda, é certo que cando falamos dun produto audiovisual, en comparación con outras disciplinas, pois hai moitos elementos a ter en conta a hora de trasladar todos esos matices nunha traducción. É un traballo verdadeiramente complexo. Lamentablemente, do que sí estou seguro é de que na inmensa maioría dos casos eses subtítulos ou versións dobradas que consumides son traducións ao castelán. Verdade que sí? Sí, porque en galego non... Claro, que resulta aínda moi difícil atopar contidos en galego. Afortunadamente, iso está mudando e nos últimos anos xa vemos que cada vez son máis as plataformas e as distribuidoras que apostan por traducir filmes e series á nosa lingua, tanto para dobraxe como para subtitulado. E aí é onde entran perfís como o da nosa convidada de hoxe, María Suárez Seijas, que é traductora audiovisual especializada precisamente en traducir filmes e series ao galego. Benvida, María. Gracias, hola. Guau, tes unha profesión. A mí pareceme chulísima, pero ademais debe ser que eres das pouquiñas ou contanos porque Bueno, un hai pouquiño... moitos, Sí? Hai moitos, o que pasa que, bueno, non se fala casi nada desto, Xa. pero Bom, Pablo, sí que somos preparache como sempre, xa sabes, deixoche a ti que fagas a presentación en profundidade de María. Efectivamente, benvida María. María ten 25 anos, é traductora audiovisual de inglés a español, pero tamén a galego, non? Que é un Sobre pouquiño que todo vimos sobre todo o galego. Facemos fincapé no galego, como sempre. Estudaches traducción e interpretación en Vigo. Ti corríxeme se digo algo, Sí. se me tapate te dimo que a mí dame igual quedar en evidencia. E fixeches o mestrado tamén de traducción audiovisual, agora sí, onde entra no sector María na Universidade Autónoma de Barcelona. Eres veciña de a Serra d'Outes, ou seja, de aquí ao ladiño, onde traballas actualmente dende a casa como autónoma, ofreces servizos de traducción de dobraxe e subtítulos para empresas do mundo audiovisual, como pode ser a TVG, ata Netflix, pasando por Amazon Prime ou HBO. Traballas tamén nalgún festival, como a mostra de cinema documental Marés, da fin do mundo, perdón. E as túas traducións máis destacadas pois poden ser os subtítulos ao galego de películas como Enola Holmes, Luther, nunca sei como Luther, non? Luther. Ah, que eu estaba pensando como nos luthiers que se pronuncia bueno, eu que intento ir de culta, non o son. Pois xa sabedes, o de sempre. Nimona é o amante de Lady Chatterley. Dixo non ben? Perfecto. Non, dixo ben. Sí, podes decirme. Así como tamén series, claro, non todos son películas. Dende Cero é A lei de Lidia Poet, e para dobraxe tamén traduciches ao galego as películas Asasinos de Elite e A viaxe de Fanny.
Es un currículo ben extenso, como vedes, pero, como sempre, imos atrás, imos comezar polo principio. Eu quería saber, María, unha vez estudas traducción, eu non sei se dentro dun primeiro momento o teu interese xa era a traducción audiovisual, se foi algo que descubriches durante a carreira, que decidiches especializarte posteriormente, como foi un pouco o proceso? Pois na carreira interesábame, pero tampouco tiña nada claro. Cando acabei dixen, bueno, que fago? Bueno, pois hai isto. Bueno, pois vou facer isto. E fixen o máster de traducción audiovisual. É verdade que me gustaba moitísimo, sempre me gustou, pero nunca me chamou a atención especialmente porque pois, unha cousa máis, sin máis. Pero bueno, mentre estaba facendo o máster, pois xa como empecé a mandar currículums, o de sempre. E bueno, xa me empezou a chegar traballo, entonces dixen, bueno, pois por aquí. Bueno, fales de mandar currículums, pero como comentábamos, ti traballas como traductora autónoma. Eu quería saber tamén en que momento tomas esa maravillosa decisión de facerte autónoma. Pues, seas maravillosa, bueno. Sabémolo ben por aquí, no. Quería saber tamén se entendo que pues, unha saída habitual, seguramente no sector, non un formato de traballo habitual, pero bon, en que momento decides dar ese salto? Bueno, básicamente todos os traballos de traducción audiovisual como traductora son casi todos autónomos. En plantilla, ningún, por decir de alguma maneira, casi ningún. Entonces, bueno, cando xa tiña algo de traballo, pois dixen, bueno, pois agora sigo por aquí e pois a ver que pasa. Podía ir ben ou podía ir mal. Bueno, foi ben. E dixen, bueno, pois millor. Pero sí, en canto tiña algo de traballo, decidín pois facerme autónoma. Nada, seguín co mismo, mandar currículums, pues nada, que me contestaran. Outras veces unhas contestan, outras non, pero bueno. Claro, mencionaba Paula na introducción, evidentemente, algúns dos grandes nomes dos servizos de streaming, das grandes plataformas a nivel internacional, Netflix, Amazon Prime, HBO. Como accedes a este tipo de traballos? Vai por currículum a Netflix, no, porque eso manda yo meu. No, eso non pasa. Claro, explica un pouco como entras en contacto con este tipo de clientes. Pois son con intermediarios sempre. A verdade é que sempre hai intermediarios. Son estudios de doblaje, agencias, máis ben estudios de doblaje. Pois nada, cando hubo esta nova lei do audiovisual, empezaron a buscar tradutores de gallego, de catalán e de vasco tamén. Pois claro, porque poñamos en contexto a xente nas súas casas, a Directiva Audiovisual Europea que se traspuxo a España no 2018 con moitísimo retraso, teño que dicilo, digamos que marca unhas cotas de distintos idiomas, neste caso cooficiais españois, nas plataformas. Por eso hai algunha produción, esperemos que cada vez haya máis, porque as cotas deberían ampliarse un pouquiño máis, hai máis presenza de producións en galego. Agora, si, perdón, que necesitaba facer ese apunte, porque digo, igual non todo o mundo sabe, claro. Entón, efectivamente, aí empezaron a buscar. Claro, entonces, cando buscaban a xente, pois a min contactaronme do máster e díxome, esta empresa contactou con nós e dixo, pois buscan traductores a gallego, estás interesada? Pois sí, claro que estou interesada. Entonces, nada, isto foi para Netflix en este caso, había pois unhas pruebas que había que pasar, un curso de formación, bueno, varias historias. Bueno, despois cando pasei, temos como un equipo de tradutores en gallego nesta empresa, que traballamos todos para Netflix. E nada, basicamente, pues, a un toca unha cousa, a outro outra, pero todos traballamos ao gallego, que é importante. Teño unha curiosidade, non sei se a vos pasa tamén cando traballas con este tipo de grandes plataformas, encima pues, con series ou produtos da altura de Enola Holmes, de Luther, cal é o nivel de confidencialidade, de escrutinio que tedes no traballo? Sabedes sempre o que estades traducindo, non? Como é un pouco esa relación? Confidencialidade hai nivel elevado máximo. O sea, nunca podes falar do que estás facendo nin enseñar nada, obviamente. Unha vez que se estrena xa podes dicir, pois eu traducín isto, eso sí. Pero sí que pues, eles mandanche o material, mandanche o vídeo, obviamente, porque sin vídeo mal. Mandanche o vídeo, depende por o que sea, se é para subtítulos, pois mandanche a plantilla en inglés, para que ti fagas en galego, pois se é para doblaje, pois mandanche o guión en inglés, e ti tens que facer o guión en galego neste caso. Claro, e notas moita diferencia a respecto, claro, non teñen o mesmo significado, nen son parecidos os mesmos significantes, quero dicir, meteches algún xeito? Esa é a pregunta que quería facer, porque non hai traducción, entón digo, pois hai que metelo por algún lado e pode evitar unha frase inteira. Es que non me dá forma de tal, e ti xa, pois, non me dá xeito. Exactamente. Metes así algunha cousa que ti dis,
pois facía falta meter esta palabra, non sei se me estou explicando, porque en inglés ou no español, porque tamén traduces o español, supoño, do español ao galego tamén, non sei se notas que che é máis fácil ou que cambia moito a versión, digamos. Estou facendo moi mala pregunta, pero creo que me estás pillando por a cara que te vexo. Sí, a ver, é sempre complicado dar exactamente ca mesma cousa. Claro. Intentas adaptar sempre o idioma, tens que adaptar pois, ca cultura, pois, con moitas cousas tens que ter en conta, pero sí que pois, sempre intentas manter pois, dentro da cultura gallega, pois, tes, eu que sei, sarcasmo, tes esas cousas todas, e bueno, pois intentas mantelo, sempre tes expresións que usas que, pois, que o importante é que sone natural, non que parece que non é unha traducción, basicamente. E que me estaba acordando agora, por exemplo, do idiom, que é como se di en inglés, a frase feita, it's raining cat and dogs. Claro, non vas a traducir, está chovendo cans e gatos, non? Pues está diluviando. Está chovendo a chuzos, sabes? Caen chuzos de punta. Entón, entendo que lle das un pouco a túa personalidade tamén, non? Sí, a ver, non hai unha única traducción correcta, hai moitísimas, iso depende de cada persona tamén. Pode haber pues, 3 traduccións distintas e as 3 estar perfectamente correctas, o sea... Que guai. Bueno, acabas de mencionarlo xa, cando falamos normalmente de traducción audiovisual, normalmente referímonos a 2 tipos de encargos principalmente, non? Ou ben para subtitulado ou ben para dobraxe, e máis aló do que o formato que nos comentabas, non? Que recibas pois, o texto ou o guión. Eu quería que nos explicases un pouquiño cales son as particularidades de traballar nun tipo de traducción ou noutra. Para dobraxe, o principal, bueno, é que claro, cambia moitísimo para unha e para outra. Para dobraxe tes sempre máis espacio ou non, depende do rápido que fala a persona, eso para empezar. Tes que encaixar todo no que di. Tes, pois igual di unha frase super lenta, tes máis tempo, pero di máis rápida, tes, pois nada. Tes a sincronía labial, tes que, pois hai unha persona que é o axustador, que despois encárgase de que o que ti escribas, pois encaixe na boca. Pois as as, as us, todas as letras, sabes, hai algunhas pautas sempre, pois para que encaixe, pois pareza que literalmente está dicindo eso que ti escribistes. Buah. Buah, que me explota a cabeza. Claro, que comentaba que precisamente o audiovisual ten unhas particularidades que non teñen igual outras disciplinas, non? Cando traducimos un texto escrito, non? No que pois somos nós os lectores os que decidimos o ritmo que avanzamos, os que igual ponemos as voces dos personaxes na nosa cabeza. Neste caso, pois hai que ter en conta pois todo isto, non? O ritmo, a interpretación dos actores, non? Eu quería saber tamén, falamos xa do tema da confidencialidade, pero entendo que con este tipo de plataformas e de series, non? Ao final, no sistema de produción tan intenso, tan rápido, no que se moven, entendo que os prazos tamén adoitan ser bastante apurados, non? Sí, por desgracia, sí. Moitas veces pois, pídenche en plazos imposibles e dixlle, mira, que no, que é imposible, o sea, un pouco máis. Ti aquí, mira, estou no Z, estou perdendo, podía estar facendo 70 palabras por media hora, pois vou con 3 días de retraso. No, pero é que sí que deben ser, non é unha risa de feito. No, sí que é verdad. Despeito, hai outras veces que igual che din, pois tes un mes para facer isto, a estrenarse dentro de pois un ano, polo menos, igual. Estás un ano dicindo, bueno, pois isto non sale nunca máis. Despois hai outras que se quedan aí, que nunca salen, que traducistes, pero que nunca se estrenan. Bueno, pero cóbrala. Sí, claro, eso sí. Que chiquito novela. Eso é importante. Quería saber tamén máis aló, evidentemente, do que falamos, da propia directiva que está facilitando pois esas cotas e que vai habendo cada vez máis contido na nosa lingua. Se foi feito de especializarte na traducción en galego, foi un pouco en liña con iso ou foi unha decisión consciente? Se hai algún, o sea, se a raíz desta directiva hai un novo nicho, un interese renovado por parte da industria ou dos espectadores, quizáis, que ti estes observando? Ao principio empecé, pues, tanto igual con castelán ou galego, dábame igual, porque, bueno, era o meu traballo, basicamente. Pero sí que con isto do audiovisual empezou a haber moitísima demanda en galego. Ahora mesmo eu casi todo o que traballo en galego, diría que o 95%, basicamente, o que traduzo é o galego. Eu contentísima, encantada, de que se consuma contenido en galego. Pero sí que cada vez pois hai máis e sempre siguen pedindo máis, porque, bueno, siguen aumentando esas cotas que falamos, que deberían aumentar aínda máis. Porque creo que falamos dun 25% de contido en linguas cooficiais. Eu non sei canto é, pero creo que aínda non está en tanto. Nin tanto, xa vedes. Ve que igual estou mesturando, pois igual é un 25% subtitulado que non é o mismo que dobrado. Sí, claro, porque en subtitulado hai moito máis que doblado, nas plataformas, sobre todo. Doblado tes moi pouco. Subtitulado sí que vai habendo máis, pero doblado como que lle costa moitísimo. Empezaron por contido infantil, de animación e tal, para nenos.
sí que hai máis tanto doblado como subtitulado, pero sí que hai máis contido de animación que para adultos ou para o resto. Quería saber tamén, porque sei que hai unha tamén, afortunadamente, outra tendencia agora mesmo no mundo da traducción de subtitulado é de prestar cada vez maior atención a temas como accesibilidade, inclusividade. Non sei se é algo que tamén atravesa o teu traballo ou se son proxectos como moi concretos, como entronca iso co teu fluxo habitual. Non, si, tamén traballo, porque sobre todo en subtítulos para xordos hai tamén moitísimo traballo, sobre todo para os programas da TVG, moitísimos. Sí? Sí. Claro, pola labor de servizo público. Sí, máis porque que nada. teñen que ter un porcentaje de programas accesibles, supoño. 50% de feito, creo. Bueno, pues, e o 25, como se di a linguaxe de signos? Signado, sí, que é o que vemos na TVG2. Paula con todos os deberes feitos, con todas as cifras. No, é que eu estaba especializada en... Non estou especializada en nada, pero lingua lei, digámoslo así. No, pues sí, tamén traballo en subtítulos para xordos, en gallego, casi todo fajo, en castelán pouco hai, pouco me chega, o sea, porque hai tanta xente que, pues, claro, al final, eso. Tamén hai audiodescripción que eu non fago, pero está aí, existe, e tamén se fai bastante. E fais en galego? Eu quizás teño así un pouco máis a imaxe de que o lector de pantalla sempre ten que estar en español, porque o móvil está en español. En canto a audiodescripción sí que hai moitísimo menos, con diferencia. Tampouco hai moito traballo deso, porque literalmente non se fai. Entonces, a min resultame bastante complicado, entonces dixe, bueno, pues isto non, quédome co resto. O sea, pues menudo nicho ten aquí a nosa No, a verdade é que sí. colega, Eu quería, para rematar, preguntarlle xa con máis nivel persoal, de todos estes proxectos nos que participou, se hai algún que fora especialmente bonito para ela, lindo formar parte del, algún que recorde con especial agarimo ou con orgullo, non? Simplemente por pecharse nunha nota máis agradable. O primeiro proxecto que fixen que foi para Netflix, que foi o primeiro que fixen e que o collen con bastante cariño, que foi unha serie que é de Desde Cero, que, bueno, gustoume especial porque era unha serie bonita, especial, non vou facer spoiler para que a vexades, se queredes, con subtítulos en gallego. Con subtítulos, digo eu, por favor. Nada, facíame especial ilusión porque ademais era a primeira e dixen, joder, moi ben que se este, pues, incluindo subtítulos en galego en Netflix. Aí tedes, desde cero e ata... o sea, empezaches desde cero con desde cero. Que bonito ese comezo e que bonita profesión tes, sinceramente. Eu creo que estamos de acordo que é unha profesión moi bonita, que lle dá moitísima máis proxección e visibilidade a nosa lingua, a que debe ter, que a pesar de que pues, a porcentaxe non sexa de todo significativo ou de todo como queríamos que fose, pois aí está xente como María, pois subtitulando, dobrando e facendo a vida moito máis bonita en galego, vendo calquera serie, calquera película. É que non lle podemos preguntar por ningún que este facendo. Claro, confidencialidade. No, pero seguro que o sabremos en breve. E nada, iso, nos dirixímonos a todas esas plataformas productoras, distribuidoras que sabemos que siguen o Z con devoción, para decirles que non é necesario esperar a que a lei o dicte, a que existen esas cotas, que, bon, debería sair de todos nós, esa vontade por producir e por facer que estén disponibles contidos na nosa lingua e que hai moitísimas profesionais como María dispostas a facelo maravillosamente ben para que todos poidamos gozar deses contidos. Así que, pois nada, ese un pouco o camiño a seguir, penso eu, non? Que peche tan bonito para o programa pola nosa lingua, así que xa sabedes, non só as productoras, todo o mundo que nos estea vendo, que abrades HBO, que abrades Netflix, mirades sempre se hai subtítulos en galego, porque quen os escribiu? María de Andaserra Doutes para todo o mundo. Para todo o mundo, incluso para quen queira aprender galego, pois que poña os subtítulos, entón diga, pois isto dice así, isto dice andando. Así que xa sabedes, a ver, a consumir moito produto cultural, a seguir as persoas zetas que fan moitísimas cousas pola cultura, pola lingua, como tamén vedes, e a seguir unha semaniña máis. Esperamos vos a semana que ven no Diario Cultural Z, e con que íbamos a marchar se non é con Den Injures. Moitísimas grazas, María, Jesús, aos compañeiros de Den Injures, Roberto, Bruno e Ángel. Ata a semana.